O outono cultural de Boiro terá continuidade ao longo do mes de novembro con numerosas actividades. Prosegue o cine co ciclo Mestre Mateo, que inclúe as proxeccións do Corpo Aberto e Unicorn Wars. A marxe deste ciclo haberá tamén outras propostas audiovisuais. Tamén temos o sábado 25 un corto pola mañán ás 12 da mañán, lavadoiros, que vamos a tratar, vamos a recordar aqueles lavadoiros que eran un pouco de unións veciñais, onde se facía participación cidadá e onde se falaban de temas da vida, pero tamén surgían deses encontros temas culturais. E queremos facer un recordo a esa época dos lavadoiros. Tamén vamos a ter especial, agora que está tan recoñecido, a película o domingo 19, a película O Corno. Saliron onte á venta de entradas. O teatro ocupa tamén un lugar destacado nesta programación, con representacións a cargo de Talía Teatro, Píscole ou Sarabela Teatro, así como a mostra de teatro escolar en colaboración cos centros educativos do municipio. Destaca tamén a implicación das entidades veciñais que esta fin de semana promoverán 2 magostos na Boliña e Moimenta. O sábado 11, por un lado, ás 6 da tarde no campo da Boliña, os veciños da Boliña, a Comisión de Festas da Boliña, volve a facer o seu magosto, onde podemos disfrutar de castañas, dun pouco de música tradicional, con a Dorniña da Banqueiro, e charlar e ter unha tarde para compartir cos veciños e as veciñas. E tamén a Asociación de Veciños de Moimenta, desde as 4:30 da tarde, estarán preparando xogos, música, para os rapaces e as rapazas, e tamén, como non, as castañas típicas do magosto. A programación do mes de outubro complementarase con espectáculos infantís e presentacións de libros. Pódense consultar todas as datas e horarios na web municipal.